Antes de empezar, quero agradecervos a todos vós que estáis aquí presentes por acompañarnos neste día tan soleado. Agradecervos a todos os que estáis aquí neste día tan soleado. É dicirvos que a pouca voz que teño vou a gastar por vós, porque son os mentores, porque son os que máis nos axudastes a fazer este carnaval. Moita xente, benvidos a outro ano. Son o general Iván da raza dun guián. Eu sou o general Revilla, vejo que ten un nome peculiar. Cando yo digo a muller, eu vou aterse montado a chorar. Cala a boca, mequetrefe, que o meu nome é sedutor. A minha rapaza xa me conoce como Iván el fornicador. Que é moi novo pa eso, estou falando con profesional. A minha muller xa me di, cariño, tal feito un xantar. Non creo que sea pa tanto nin que montes a diario, pois xa teño visto banquete na pista para que parara o veterinario. Eu podendo que che teño, touche moi ben, touche feito unha má. Tina non che hacho al 30, xa tu vexe algún fatillá. Eu botolle de lunes a domingo, primeiro, segundo e terceiro, cuarto e quinto se hai suerte, e aguántache de pé como un fumeiro. Por eso a xente da canteira non fai máis que falar. Se cando é medio enruñado, e vai mamao pa traballar. Eu alá na canteira, sonche un traballador moi respetado. Cando me poño a falar eu, non chega ningún gargado. Non sea tan presumido que ainda estamos no mes de maio. Lástima como é todo ano, non te fixeran picar no cuarto. E parece que son picaches que te van mar moi bravas. Pásenlle por as cachas a outra, ponse a berrar como as cabras. Eu son un traballador nato no sector da madeira. A base de dobrar o lombo, son un empresario de primeiro. Non son de pouca palabra, a todos os clientes decide sí. Pasa medio ano por diante, e non pasastes por ali. Como faise de rojar, a xente ten que... A xente espera por nós. Sabe que en calidad de precio non nos compite, nin san Dios. O da calidad non cho discuto, e levas toda a razón. Pero sei que facedes cada factura que para cajarse no calzón. Eu cobro o meu traballo, teño que pagar o material. Jodenche o 21% de IVA, non queda para a seguridade social. Tens de seguir pagando impuestos que non che queda outra. Como se chuntaron un toro e darlo barco unha xostra. Eses son un fato de inútiles, tanto ben como a fallar no. Se levanta o señor Franco, mandaba todo ao paredón. O paredón tiña que ir ao juez porque está moi ruína. Empezando polo Mártires e acabando por Iñaki e doña Cristina. Pois anda aí cansouse de roubar, Cristina de estar no estranxeiro. Já non te preocupes, Ivanciño, que se vai acabar ali en Teixeiro. O de roubar tache de bola, non fai falta salir de buen leixón. Se non miran a cooperativa do leite, que hasta lle secou o queixón. Aí non sei que pasou, a xente fala conto. Non me ve ese carjú antes de marchar, devolveu a mitad do carro. Os cartos gustan ya todo Dios, e non que lle pregunten ao alcalde, que non va a ser investido, quería 500 euros máis de balde. O que fai con Rodador non vai, víveche como un señorito. Paseache vai tomar o viño, non coche a afición de Japi. Vaya dos personajes que dan unha fronte do ayuntamiento. Titulacións teñenche poucas, pero cobranche como un sargento. A Japito paseando o coche, vos empajamos millonar. E o alcalde sentado no trono, esperando a que den las dos. Vamos a deixar aquí a cousa, por demás tamén quero falar. Tomaremos algo na cantina, a ver se te dignas a pagar. Adiós, xentiña querida, despedida.
Atención, señores, digan todos conmigo una voz. ¡Viva el señorito don Leandro Raviña Rubio! ¡Viva el señor don Leandro Raviña Rubio! En compañía de esta unión carnavalesca, como máximo componente, como industrial, empresario, máximo encargado de carpintería en Raviña, industrial, ganadero, criador de caballos todoterreno, copropietario de Realas, RV, Raviña en Villanova, máximo criador de caballos de perro de alta velocidad, como máximo levantador, matador y esfolador de jabalís, cabras, conejos y toda la bichería viviente, como natural de esta parroquia y residente en San Miguel de Ribeira. ¡Viva la gente de la Villa de Roda! ¡Viva la gente de su mayor precio! ¡Corillo!